Boas noites. 9 anos de cadea para un home de orixe marroquí por reter e tentar atacar cunha lanza a unha parella que lle deu traballo nunha explotación agrícola de A Pastoriza. Os feitos sucederon en maio do ano pasado e, segundo o fiscal, o acusado traballou para as vítimas durante 2 anos, tempo no que residiu nunha vivenda propiedade dos seus patróns. Despois de cesar a relación laboral, permitíronlle seguir empregando a casa. En Bargantes, cando a filla da propietaria da casa recollía unhas galiñas, o acusado atacouna cunha lanza de fabricación caseira que tiña un coitelo na punta cunha folla de 30 centímetros. Pechouna na vivenda e logo tamén secuestrou ao marido cando saiu a buscala ao ver que tardaba. O xuizo celebrouse esta mañá na Audiencia Provincial. O presidente da Xunta de Galicia, Alberto Núñez Feijóo, achegouse hoxe a Taburela, onde anunciou que a ampliación do Hospital da Costa se licitará no 2015 con un investimento inicial de 14 millóns de euros. Segundo Feijóo, a ampliación fará un hospital máis moderno, accesible e con máis camas. Tamén contará cun novo espazo ambulatorio e cun hospital de día médico. Vamos a traballar, como decían, en 74 habitacións. 24 habitacións novas, polo tanto ampliaremos o aforo do hospital, e 30 habitacións que remodelaremos para que sexan máis amplias e para que sexan con máis servicios. Na área de consultas externas vamos a construir un novo espazo ambulatorio que deixará espazo libre para futuras actuacións no centro. Na área ambulatoria estableceremos máis gabinetes de exploración e unha nova sala de ciruxía menor, e no hospital de día médico crearemos ese hospital de día médico para complementar o hospital cirúrxico e que podamos ter unha actividade programada con maior calidad. O Concello de Lugo pechou o ano 2014 cun superávit de 10,7 millóns de euros. Así o anunciou hoxe a edil de Economía, Sonia Méndez, que tamén explicou que isto permitirá ao goberno local non acudir á operación de crédito que tiñan prevista para este ano por un importe de 3 millóns de euros. Neste exercicio pasado de 2014, como en todos os anteriores des que Orozco é alcalde, pechouse a liquidación do orzamento cun resultado positivo, cun superávit en termos de contabilidade nacional de 10.700.000 euros. Isto o que reflicte é que no seu día se fixo unha previsión axeitada de gastos e ingresos, que se actuou con prudencia na execución dos gastos e que non se gastou máis do que se ingresou. Este resultado nos permite tamén un ano máis non ter que acudir á operación de crédito que estaba prevista nos orzamentos de 2015 do presente exercicio por un importe de 2.800.000 euros. Non será necesario acudir a este préstamo, a esta operación de crédito, e se sustituirá con parte dese superávit. En consecuencia, mellora sustancialmente a situación financeira inicial, xa que seguimos reducindo a débeda do Concello, que, por certo, queda xa prácticamente a metade da que herdamos do Partido Popular, xa que o importe da débeda financeira a longo prazo é agora mesmo de 22.500.000 euros. Moi lonxe, por certo, tamén do límite establecido polo Ministerio de Facenda para as operacións de crédito das entidades locais, que é de 62.700.000 euros. A maiores, sabedes que nos orzamentos de 2015 existe unha previsión de fonte de financiamento que é o produto da venda das accións do Club Deportivo Lugo. Como queira que ese proceso aínda non rematou e que para este goberno local é urxente comezar a licitación de diversas obras que se financiaban con esta fonte de ingresos, tamén se vai sustituir esta previsión por los remanentes que temos en positivo. De xeito que xa de De maneira inmediata, unha vez que estos trámites que agora vos explicareis se vexan rematados, poderemos licitar as obras correspondentes aos orzamentos participativos que estaban vinculados a esta fonte de ingresos e tamén as obras da Praza de Abastos. O voceiro municipal do Partido Popular, Jaime Castiñeira, sigue facendo campaña de cara ás eleccións municipais. Hoxe anunciou que, se sae elexido alcalde, apoiará con 3.000 euros cada novo contrato. Propostas para apoiar, lógicamente, a creación de empleo e a creación de empresas. En ese sentido, por exemplo, medidas na creación de empleo donde nos comprometemos a dar axudas de 3.000 euros por cada contrato novo que se faga hasta 700 contratos ao ano, é dicir, serían 2.800 contratos que estaríamos dando coas únicas condicións que a personas teñan padronada en Lugo e que este no paro, que este censada en Lugo e que este inscrita no paro, non? É dicir, esas serían as condicións e, lóxicamente, que o contrato teña como mínimo unha duración dun ano. Estamos a falar dunha aposta clara polas maiores necesidades que ten Lugo en este momento, que é a creación de empleo. Hoxe celebrouse o Día contra as agresións ao persoal sanitario, unhas incidencias que baixaron considerablemente dende o ano 2010. Un dato que o presidente do Colexio Oficial de Médicos de Lugo, Manuel Boquete, atribúe á concienciación da poboación e á maior protección legal que ten agora o persoal sanitario. Han bajado, afortunadamente han bajado. En el año 2014 el número de agresiones en todo el país fue de 344, pero en el periodo 2010-2014 han bajado de unas 700 en el 2010 a 344. Y bueno, esto es consecuencia primero también de la concienciación de la población, de que con la violencia no se llega a ningún sitio, y también del hecho de que el gobierno ha decretado que una agresión a un médico es como una agresión a una autoridad. Y entonces, en ese sentido, desde el punto de vista de castigo del delito, pues está más penado y quizá también eso influya. A nivel de Galicia, nosotros a nivel de Galicia en el año 2010 tuvimos nueve agresiones y en el año 2014 cuatro. No está por provincias. Sí, de hecho nosotros en Galicia teníamos ya el cambio asumido desde el año 2007 y hay otras comunidades autónomas, por ejemplo, la última ha sido Extremadura, que ha discutido en su Parlamento autonómico el declarar al médico autoridad. Es de otra de las cosas que se entienden poco en España. Hay 17 comunidades autónomas, más Ceuta y Melilla, y pueden suceder cosas en una que no suceden en la otra y en la otra que no suceden en la una. Teóricamente somos todos del mismo país, pero resulta que para ciertas cosas no es así. O Prone xoga este venres as semifinais da Copa Xunta ante o Santiago Futsal, un torneo no que os lucenses teñen postas moitas esperanzas para esquecer os malos resultados da Liga. Ya antes de certificarse el descenso ya sabíamos que lo teníamos ya muy complicado para salir de ahí, pero bueno, ahora ya que está certificado, lo que tú dices, nos queda acabar la temporada, seguir mejorando lo que podamos ya de cara a la que viene, y la Copa Xunta sí que es un buen aliciente para seguir eso, trabajando y poder pasar a la final. Para mí yo creo que es muy, muy importante que estemos al mismo nivel de intensidad y de competitividad que ellos. Creo que es de todo sabido que cómo compiten ellos, el ritmo que le dan a los partidos y la caña que meten, y yo creo que tenemos que estar a su altura o por encima para poder competir con ellos. La verdad es que es un derbi gallego que todos tenemos ganas y creo que vamos a estar a ese nivel. A ver, afecta lo que te decía, teníamos claro que estaba muy difícil, que iba a ser muy complicado, pero aún así digamos que siempre cuando es matemático, cuando se certifica, claro que es un palo para todos. Pero bueno, hemos superado, creo que tenemos ahora que pensar ya lo que tú decías, en la Copa Xunta, en el Santiago el viernes y olvidarnos un poco del descenso. No es que duela más, yo creo que más o menos que duele mal, sí que te duele perder. Perder un derbi como otro cualquiera, pero bueno, creo que el descenso, que es un poquito indiferente contra quien sea, nos dolió por el hecho de descender, pero lo que contra quien fuera, por lo menos a mí no me importó. Te importa porque es un derbi, pero no tiene nada que ver con el hecho del descenso. A ver, como yo creo que como todos mis compañeros, que te afecta a nivel lo del descenso, que afecta a todo el mundo, que no te gusta verte ahí abajo y menos que se certifique, pero al final tenemos que pasar página, tenemos que empezar a pensar primero en el viernes y después ya la temporada que viene. De momento no hay nada, no tengo nada, yo acabo este año, pero no tengo nada claro. A mí está claro que la primera opción es quedarme aquí, que no tampoco tengo ofertas de otro lado, entonces la opción es quedarme aquí, pero tampoco acabo este año y tampoco está nada claro, ¿no? Tampoco había pensado en ello, digamos. Isto foi todo pola nosa parte, pero poden seguir informados a través do xornal El Progreso e do portal do Grupo El Progreso, galiciae.com. Deixámolos agora coa exposición Olladas. Que teñan moi boa noite. Vémonos mañá.